respecto aos outros. Por iso, desta maneira, con estes 4 millóns que acaba de ganar Juan Luis para todos os veciños de Carballedo, vamos a dispoñer xa inmediatamente do servicio de recollida de basuras en todos e cada un dos povos do municipio. Por iso, dai é o que me fai sentir enormemente contento e enormemente satisfeito. Teño que dicirlle a Juan Luis que dou a máis sincera felicitación, que o sigo animando para que acade outros posibles éxitos en outras actividades que emprendo ao largo da súa vida, e que conte sempre co meu agradecimento personal, co agradecimento da corporación a que represento e, en definitiva, co agradecimento de todo Carballedo. Moitas gracias e enhorabuena. Aquí el pueblo de Trasar, muy agradecido por haber concursado Juan Luis y conseguido todo esto para este gran pueblo. Le damos una gratitud y un agradecimiento de haberlo conseguido. Gracias. Bueno, eu neste pueblo levo vivido 72 anos. Nací aquí e teño eso. Estou moi agradecido para Juan Luis. E este monumento tamén xa toda a vida estuve aquí. Muchas gracias. Eu tamén nacín aquí, aunque non vivo aquí así habitualmente, pero nacín aquí, tamén como aí o amigo Antonio, e tamén pois gustame moito, porque veño moitas veces, casi todas as semanas, que isto progrese. E gustame pois que haxa os contenedores de basura, que non haxa os sitios sucios. Gustame que ganara non só por razóns familiares, o gañar sempre está ben, e se non razóns familiares máis. Ahora o que me gusta moito que gañara é porque o que gaña un labrego é moi significativo. Cando o nivel cultural pois se eleve, as cousas cambiarán. E a nivel cultural pois tamén, digamos que tamén vai a recollida de basura no nivel cultural, señor alcalde, traballando po concello, porque non sei, pero a nosa Galicia é moi bonita, pero hai que tela moi limpa. Eso, eu cando estaba ali, que fun ver as grabacións, fun ver os programas, eso, sentíame non identificado con un familiar, senón identificado con un mundo labrego que mentras non teña un desenrolo grande culturais, as condicións culturais non sean outras, pois será sempre un mundo marxinado, manexado, con todos os condicionantes malos que pode haber. Ahora, cando o mundo labrego galego, en fin, poden ser máis, pero estamos no labrego galego, teña uns niveis así, entón penso que a cousa poderá cambiar e poderá ir adiante. Na máis, no nome de todos, o Juan Luis, pois moitas gracias por haber contribuído un pouco a todo isto. Bueno, pois mira, eu a que recordo moi ben é cando na proba esta de cousas, pois cando era a Catedral de León, non? Que empecé a pedir